Venimos do Instituto de Investigacións Mariñas, do CSIC, que está en Vigo. En Vigo, si vimos ali, a ría máis baixa. Entón, bueno, non sei que facemos un poquinho é, pois eso mesmo, investigar o mar, o océano, ver un poquinho máis a través da ciencia, a través das investigacións que facemos, e tamén saindo mar, e tamén tomando mostros, tamén indo a coller agua, a coller peixe, intentamos averiguar pois un pouco mellor como funciona o mar, como funciona todo iso que está por debaixo del, e incluso o que ven despois tamén, todo o que facemos pois, coas conservas, coa industria, etc. E vimos acompañados da Fundación Legal, que son Xavier e Martín. Con todo este coñecemento que temos do mar, non só da tradición mariñeira, senón que obtimos nos laboratorios, nos buques oceanográficos, e nas campañas científicas, conseguimos facer un recorrido polo que é o noso mar. Con este cacho de boi se fai unha caixa de resonancia dunha especie de guitarreña mariñeira que tocaba o meu avó. E a corda é unha liña de pescar. É totalmente mariñeiro. Non o conocías, verdad? No. Sí, lo probé, Sí. sei totalmente. E sona así, debe mirar. Ai, veñen os soledas coa súa mocedad, aunque son moitos irmáns, todos rodan o compás e di ven, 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 ven soledad, a casa queda sola e quen a cuidará. Ven, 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 ven soledad, a casa queda sola e quen a cuidará. Indo do faro encontrei unha moza que viña do monte de Calceta. Era bonita e pediñe un bico, pero ela non se o quiso dar. Outra vez. Indo do faro encontrei unha nena que viña do monte de Calceta. Era bonita e pediñe un bico, pero ela non se o quiso dar. Ollos grandes, labios finos, o coco ben aceitado, morenilla por morena, has de ser miña morena, cando te teña pescado, neste caso, morenilla por morena, teño xo, has de ser miña muller, cando te teña pescado. E ahora, por último, ¿Qué dirán, qué dirán, qué dirán? ¿Qué dirán, qué dirán por ahí? ¿Qué dirán, qué dirán, qué dirán? Hasta Caldea ya estamos aquí. ¿Qué dirán, qué dirán, qué dirán? ¿Qué dirán, qué dirán por ahí? ¿Qué dirán, qué dirán, qué dirán? Esa noche nos tenemos que ir. Gracias.